meu nome é Eva Vázquez Seoane, teño 31 anos, recén cumpridos, nada, a miña infancia transcurreu aquí no concello de Guitiriz, son das Negradas, unha aldea que hai limitando con Friol e con Sobrado. Bueno, a miña infancia transcorreu ben, fui unha nena moi comedora, gordiña, moi feliz. Con 14, 15 anos enfermou miña mãe dun cancro. Bueno, vitalmente foi algo que me marcou, pero bueno, algo que máis ou menos se vai superando. E despois, agora, o ano pasado detectaron un cancro de mama a min, estou ahora mesmo no medio do proceso. E nada, forte, pero agora xa acabei a quimio, xa acabei, bueno, así os procesos tal, entonces estás como en un limbo, no, que non sabes moi ben como vai a sair todo, saíume todo moi ben, pero bueno, estás con estes medos e estas cousas, pero bueno, vitalmente forte, teño moita xente, a familia que xa falaba dela, moitas amigas, e bueno, en plan ben. Estou aprendendo moitas cousas que antes non, o sea, ao mellor no momento no que pasei con miña nai non me daba conta de cousas que agora sí que veixo. Por exemplo, hai unha carga sobre a muller moi grande no sentido de como que tes que demostrar, non sei, que te encontras ben, que sempre estás forte, como que se presupón que unha muller ante as cousas, ante as enfermidades ou ante tal, que ten que actuar dunha maneira distinta a eles. En ese sentido, sí, é como que tes unha máis carga familiar, ao mellor que un home enfermo, non? E despois o tema social, o tema de parece que, non sei, que temos que estar sempre tapándonos coas pelucas, coas mierdas todas, e eles non. Entonces, eso sí que é algo que... Bueno, eu nunca levei peluca, sempre fun sin ela, me parece que... Meu pai leva calvo desde os 25 anos e nunca a puxo, o sea que non teño por que poñer algo. Sí, pero non se xa sabindo. Estas uns. Que che parece? Estou de baixa dende o 15 de xuño, bueno, eu empecé en maio, eso sí que o recomendo a todo o mundo que se faga as exploracións, que faga todo, porque, o sea, non estás libre de que che veña, eu, por exemplo, tiña unha ecografía en abril perfecta e o 22 de maio saliume un bulto, non ten nada que ver, pero se estás mirado, pois sempre, non sei, o sea, recomendaríalle a todo o mundo que as fixera, porque o meu, por exemplo, pillaron en grado 3, o mellor se non fixera as exploracións ou se non me mirara como me miraba, o mellor xa non houbera habido, xa non houbera estado aquí, non sei. Intentar, non sei, o tempo que teñas, vivilo ben, non sei. A mítica frase de o caso é ter salud, non? Que tal, que a decimos moitas veces sin pensala. Eu, por exemplo, ahora si que é unha cousa que digo, pois antes non vía o tema ter salud e non sabemos o que quere decir hasta que non a tes, non? E si que é verdade que é o único que importa. Despois, o resto son engadidos que vas collendo pola vida, pero non che vale de nada se non estás aquí.